Eu son Raquel, vivo con Mateo, que é o noso bebé, e con Nando. Viñemos a vivir aquí, primeiro a Vigo, hai casi tres anos. Sempre nos chamou moito a atención o casco vello. Eu son historiadora da arte, entón gústame moito o tema dos cascos vellos. A verdad que chegar a vivir aquí e estar neste piso foi casi como se cumprira un sono. Estamos moi felices desde que chegamos aquí en abril e sí que encontramos o noso lugar. Amarillo grande. Topamos a unha persoa que nos dixo que estes pisos salían a concurso público polo consorcio do Casco Vello e deu a casualidade que foi o Casco Vello Alto. Podía ter sido un pouco máis abaixo, pero en verdade o que están facendo é a rehabilitación do Casco Vello Alto e ademais que por outra banda gústanos moito máis esta zona, está moito máis tranquila. Rayos de sol, moi ben. A un lle gusta vivir no Casco Vello ou non lle gusta? E no noso caso, o que nos gusta é vivir nun casco vello. A parte de que está de estar no meollo das cousas, gústanos pasear, gústanos aparcar o coche e deixalo estar, gústanos baixar un pouquiño dando paseo e coller o barco e marchar a outro lado. Veña, Mateo, vamos ao terruño, a ver como están as coles. A ver como están, se creceron algo. A ver, pois aquí temos unhas coles. Estas de aquí, que van medrando moi pouquiño a pouco. Aí xa é un mes que están e van aí despacio. Aí mercamos un laranxo, un laranxeira aí moi pouquiño e aínda non o plantamos. Pero en principio vaímolo plantar por aí ou por aí. Pois nada, aquí estamos no terruño, verdad? Aquí pasamos un montón de tempo no verán. É un sitio super, super chulo. E poñemos por aquí unha piscina para que este Mateo. Aí poñemos unhas hamacas. Aquí puxemos estas plantas, estas especias, para que Mateo riegue e se enzoufe un pouco de terra. Porque os nenos estes de cidade ás veces non coñecen moito os bichos, os caracoles. Chegamos a Vigo cando estaba embarazada e eu creo que pasamos coa barriga, entramos por donde está agora a Matina e todo isto e aínda non estaba a Matina. E sí que lembro esa sensación dos cascos vellos que sempre nos atraen ou me atraen de mirar así para arriba e ver que había xa algún edificio rehabilitado, feito e dicir, jo, isto sí que molaba. Pero eso, aínda non, eso foi hai casi tres anos e cambiou moito en tres anos. Eu creo que sí que cambiou moito. Pois eu creo que cambiou para ben. Non sei se todo mundo opinará o mesmo, porque claro, a xente que estaba vivindo aquí antes, ao mellor, pois se sinte un pouco como, non, que chegamos xente como para quitarlle o sitio, pero eu creo que non é a intención da xente que estamos aquí. Eu creo que intentamos facer unha vida e que chegamos como cando eles chegaron ou os antepasados deles ou que sea que chegaron a este lugar, e eu creo que cambiou para ben.